O concelleiro responsable do ciclo da auga anunciou esta mañá que o contencioso que levarán adiante dentro do goberno de Sanxenxo, anunciado por Telmo Martín, non influirá na licitación do contrato da auga. González non entende por que Telmo Martín dá este paso cando o Concello de Sanxenxo ten unha débeda de 1.800.000 euros co de Pontevedra por este servizo. González dixo que esta medida se trata dunha actitude pouco seria. Vamos a ver, é unha actitude pouco seria, non? Quer dizer, vamos a ver, o normal é que nunhas relacións entre administracións, pois te dirixas primeiro a outra administración, preguntes, etc. Non é o caso. Quer dizer, aquí non se dirixiu para nada ao Concello de Pontevedra, non? Raimundo González dixo que se trata dunha telmada máis e que non lle dá importancia, di que este tipo de cousas as realizan aqueles políticos que non teñen nada mellor que facer. Raimundo lembrou que o propio prego do Servizo da Auga de Pontevedra xa recolle a posibilidade de facer un consorcio para a xestión da auga potable, o que dixo amosa a mala fe e a ignorancia elevada por parte do rexedor de Sanxenxo. Está contemplado no propio prego que, digamos, a empresa adxudicataria pode non ter que prestar a alta no futuro, e esa posibilidade se contempla, co cual se modificaría o contrato. Quer dizer, unha das posibilidades de modificación do contrato é esa, e ben contemplada. Por tanto, bueno, é dicir, é mala fe, é pouca, digamos, é ignorancia pola súa parte de presentar un recurso contra algo que vai contemplado no propio prego, non? Raimundo González lembrou que como non hai convenio non terían por que dar auga a Sanxenxo, pero que Pontevedra dalla aos veciños de Sanxenxo, non a Telmo Martín.